Hola, hola, aquí Bitácora da Seivane. Hoxe, xornada de descanso en Arzúa, tratáronnos coma reixes, pasámolo moi ben, foi un día moi especial para o meu compañeiro David, porque recibiu a sorpresa da súa irmá, que é Dios para el, e de dous colegas. Pasámolo moi ben, tocamos a gaita, un dos seus colegas tocaba o banjo, bueno, pasamos unha tarde moi moi linda con eles, invitámolas a comer churrasco, pero bueno, costounos un pouco encender a brasa porque o carbón, non llo digades a ninguén, pero viña húmedo. Entón non dábamos. E tuvemos lo que facer moi a prisa, bueno, ao final tuvieron que axudar un pouquiño, pero todo moi ben. E nada, pois mañá outra etapa máis, Arzúa o Pedrouzo. O reto. O reto David, a verdade é que leva moi ben. Cada día lle costa menos, porque xa, pois xa sabe que non pode tomar Estrella Galicia, xa non a toma e punto, xa está. Vexo moi concienciado. Agora parece que nos últimos días é máis difícil para min, porque téñome que poñer xa seria co monólogo, porque de verdad que aínda non teño nin idea do que vou facer. Teño algunha idea, se si algunha cousa, pero nada, non teño ni pa 20 segundos. Teño que facer 10 minutos, me parece. Non sei o que me dixeron. Pero máis de 20 segundos fijo. Así que nada, vou descansar e a ver se soño con ideas así para o meu monólogo. Gracias por seguirnos en destinosantiago.gal. Sentimos o voso amor e o voso apoio.